Xa está aberto o prazo para solicitar as bolsas para deportistas federados que concede o Concello de Boiro. Son as becas que reciben os mozos e as mozas do noso Concello que teñen resultados deportivos importantes e que, de algún xeito, por parte do Concello de Boiro, quere premiar ese esforzo, ese rigor e esa aposta polo deporte, non? Neste sentido, está aberto o prazo ata o día 8 de xuño, donde os distintos deportistas do noso Concello poderán presentar todo o seu currículum deportivo ou acadado na tempada anterior e, de algún xeito, poder valorar os distintos méritos achegados por cada un dos participantes. Este ano o Concello incrementou nun 50% a dotación económica para estas bolsas cun importe total de 7.500 euros que se reparten en 5 becas de 300, 10 de 200, 16 de 150 e outras 16 de 100 euros. A partida presupuestaria que destinamos este ano é de 7.500 euros, que supón un 50% máis que o ano anterior, o que permite becar a máis de 17 aspirantes máis con respecto ao ano anterior, posto que este ano poderemos becar a 47 deportistas do noso Concello fronte aos 30 que becamos no ano anterior. Os aspirantes dispoñen ata 8 de xuño para presentar a solicitude. Ademais de estar empadroados en Boiro, deben ter entre 9 e 23 anos, dispoñer de licenza federativa en vigor e ter participado en campeonatos oficiais durante a pasada tempada. As bases poden consultarse na web municipal.